Os obxectivos do novo goberno da Deputación de Pontevedra xa están marcados: transición ecolóxica e medio ambiente, igualdade, dereitos e cultura. 4 eidos fundamentais a partir dos cales se repartiron todas as áreas de goberno. O reparto é atendendo a eses grandes obxectivos e eu creo que está moi ben delimitado e que é moi paritario, non? Atendendo a eses obxectivos, non? Pois o Bloque Nacionalista Galego vai a seguir levando todo o que ten que ver con un proxecto que é tan relevante para a provincia de Pontevedra e que para nós é un obxectivo moi prioritario, que é todo o que ten que ver coa compostaxe, co plan Revitaliza, e, polo tanto, é un eixo fundamental deses grandes obxectivos. A Deputación quere formar un goberno único e potente, e para iso repartiu todas as áreas, tendo en conta os perfis profesionais dos deputados. Polo Partido Socialista, Santos Héctor farase cargo da cooperación e da asistencia intermunicipal. Noemí Outeda será responsable do Centro Príncipe Felipe, das escolas de enfermería e de cantería. María Victoria Alonso levará a cultura, Manuel González a finca de Mouriscade, a estación fitopatolóxica do Areeiro e a Can. Cohesión social pasará a Olga Ballesteros, Xuventude e Igualdade a Ana Laura Iglesias e Deportes a Gorka Gómez. Isaura Velairas continuará ao fronte de Igualdade e Carlos López Font de Réxime Interior, Economía, Facenda, Novas Tecnoloxías e Oral. O concelleiro de Poio, Gregorio Agís, será responsable da área de infraestructura, mentres que Iria Lamas dedicarase a proxectos europeos, arquitectura e transición ecolóxica e medio ambiente. Por último, Raquel Giraldez encargarase da promoción económica e do emprego. Non se fala de departamentos estancos e de quen ten máis ou menos recursos, sino de cales son os proxectos que se queren levar adiante, non? Polo tanto, este reparto é un reparto feito con claves obxectivas, está falado e acordado, falamos en nome do goberno. En canto ao Bloque Nacionalista Galego, César Mosquera será o responsable do Museo de Pontevedra e da compostaxe, co plan Revitaliza. María Ortega encargarase do patrimonio, da memoria histórica, da normalización e servizos lingüísticos e do arquivo. Por último, Uxío Benítez ocuparase da mobilidade alternativa a espazos públicos e da cooperación transfronteriza. Todos temos cargas nos concellos, por lo tanto, digamos, impulsar, mover, poñer, digamos, actualizar, darlle novos obxectivos a calquera área aquí, pois necesita moita enerxía, moito coñecemento, moita disponibilidade e calquer cousa en que poda parecer pequena ou máis grande pode ter unha relevancia e unha importancia como obxectivo político para mellorar prestacións, o que sea, absolutamente impresionante. Se alguén pensa, por exemplo, que o que o BNG isto non trolea pouca cousa, pode dicir que levamos demasiado. Na rolda de prensa, a vicepresidenta da Deputación fixo fincapé na importancia de transferir competencias á Xunta de Galicia e deixou unha mensaxe para os deputados do Partido Popular. Eu agardo que o PP teña outra atitude. O sea, que realmente que deixe a situación esa esquizofrénica bipolar que tuvo a vez pasada. Este novo equipo quedará constituído vindeiro martes co pleno organizativo que se celebrará ás 12 no Pazo Provincial.